tres concellos irmáns que van da man para celebrar o Espírito Ribeiro. Chega unha nova edición do Festival Espírito Ribeiro, unha cita organizada polos concellos de Castelo de Miño, Cenge e Arnoia, e que nesta edición estreará un novo formato rotando a actividade cada ano nun municipio. Así, Castelo de Miño vai acoller a edición deste ano 2025, que terá lugar os días 28 e 29 de xuño, mentras que Cenge será o anfitrión en 2026 e Arnoia na edición do 2027. Música, artesanía, cultura e viño vanse mesturar co concurso A Foto do Espírito, no que colabora o diario La Región. O alcalde de Castelo de Miño, Avelino Pazos, destacaba o compromiso co desenvolvemento sostible, a paisaxe e a cultura do viño que ofrece o festival. Esta iniciativa preséntase como unha aposta conxunta pola promoción do patrimonio vitivinícola e a cultura. A colaboración territorial entre os tres concellos é imprescindible para pôr en valor o festival como marca cultural capaz de impulsar a denominación de orixe ribeiro e como ferramenta de dinamización do rural. Espírito Ribeiro 2025 ofrecerá 2 días de música cun cartel con nomes destacados do panorama nacional e internacional como Jaime Urrutia, Giselle Jackson, Julián Maeso, Roy Casal e a banda Top Secret. Como novidade, este ano vaise incorporar o concurso A Foto do Espírito para recuperar fotografías antigas do Ribeiro. As mellores imaxes formarán parte dunha exposición itinerante e serán publicadas no diario La Región. O certame vai premiar con 300 euros a mellor fotografía. Artesanía de Galicia terá un espazo especial na nova edición do Festival Espírito Ribeiro, compostos de artesáns e obradoiros de demostración que se van desenvolver durante os 3 días do evento. Esta colaboración enmárcase na aposta do Goberno galego a favor da artesanía de Galicia como vertebradora do territorio e que no Espírito Ribeiro conxuga ademais coa promoción da gastronomía, o viño e a cultura.